Bos días a todos, amigos, dende meu recuncho de Trevinca. Si eu hoxe dixera que Grasa Foles, amiguiño, é unha muller sorprendente, só estaría evidenciando o que todo o mundo sabe. Realmente son moitas as mulleres a quen se lles pode adxudicar este adxetivo, pero que no caso de Grasa podo decir sin medo a engañarme que se trata da muller con maior capacidade de traballo que eu coñecín nunca. Ela é unha magnífica poeta, tamén é unha escritora xenial, defensora da súa lingua, domina a arte da música, é unha mestre das relacións sociales e así podería encher folios enteiros coas características extraordinarias desta señora. Pero é que, por riba de todo isto, Grasa é unha amiga. Hoxe tentarei poñer voz a un poema que Grasa regálanos no número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor, titulado Terra Queimada. Tanta terra queimada, tantas árbores destruídas, tanta cinza que quedou nos campos das nosas vidas. Cheira a fume, o ceo gris, lapas sen rumbo, aire desesperado. Xente que chora, natureza silenciosa, súplica que implora piedade lastimosa. Tanta terra queimada, tantas árbores destruídas, tanta cinza que queda nos campos das nosas vidas. Nace o día, cae a noite, e volve a agonía, o vento dá un novo azoute. Morre o paxaro, morre o coello, morre a formiga, morre o lagarto. Tanta terra queimada, tantas árbores destruídas, tanta cinza que queda nos campos das nosas vidas. Non hai viña, non hai horta, non hai millo pa cortar. Tanta terra queimada, tantas árbores destruídas, tanta cinza que queda nos campos das nosas vidas. A vella atormentada, sen flores, non hai mel, non queda nada. E o home inocente morre para salvar este mundo decadente ao que lle gusta matar. Tanta terra queimada, tantas árbores destruídas, tanta cinza que queda nos campos das nosas vidas. Vexo chamas impunes correndo montes e vales, e nubens de fumo todan as ares. Homens sofren e morren no combate dunha guerra sen dono nen piedade, impotencia perante as lavaradas, afrisao, dor sen reden. O vento uiva e leva o inferno máis lonxe, onde xa nao a vida, nao é pau. Unha luta desmañada e insana tolda arrasao, e os señores dos palazos nao arregranzan as mangas. Sen rei nen lei, o fogo avanza e destroe, aumenta a desgraza e a confusao. Só o pequeno chora e lamenta a desilusao, a impotenza, a perda dunha nasao e o inferno. O inferno. Alastra sen piedade, o calor abrasa a terra, as almas seicosas nao encontran lugar, nen na terra, nen no ar. Os ríos corren cansados, desexosos de poder matar, e logo impiadoso as sombras e desespero en cada ollar. Xoven ou idoso, toda a natureza chora de tristeza. Quen a poidera liberar o mundo deste abismo profundo? Grasas, grasas.